200 millóns de euros cada ano aforrados ás familias. As axudas máis altas de todas as comunidades autónomas cada vez que empeza un curso escolar. Educación infantil absolutamente gratuita, 55 millóns de euros de axudas ás familias. Calendario de vacinación infantil, son máis avanzados xa non de España, xa non de Europa, do mundo, decía o periódico The Guardian, hai poucos días. Primeira comunidade a equiparar ás familias de dous fillos ás familias numerosas, 250 euros de aforro como mínimo para cada familia que teña dous fillos, e moitos máis se teñen máis fillos. 4 veces rebaixado o imposto sobre a renda, 500 euros mínimo de aforro cada familia respecto ao que tiñan con vostedes fiscalmente. Axudas e inclusión, 25% máis de orzamentos para axudar as familias que realmente o necesitan. 25% máis para axudar as familias que máis o necesitan cando máis falta fai.